Saúdos, Lugo foi esta semana a capital mundial do xamón. O Pazo de Feiras, Congresos e Exposicións acolleu a cita mundial que tivo unha gran repercusión na promoción da nosa raza porco celta e que foi unha oportunidade única para dar a coñecer Lugo e a súa provincia ao exterior. Avanzamos outros contidos no sumario. Comezamos. Coincidindo ca celebración do Congreso Mundial do Xamón, Deputación e Concello inauguraron a nova Praza de San Marcos, que foi escenario de varias actividades da cita mundial. A peonalización da nova praza permitiu gañar un novo espazo público para a cidade. As obras para ampliar o polígono de Chantada estarán finalizadas en outubro. O organismo provincial sacará as parcelas ao mercado cun prezo moi competitivo para asentar novas empresas que impulsen a economía e xeren traballo na comarca. Crece a lista de empresas que comercializan produtos ecolóxicos a través da primeira plataforma de comercio electrónico provincial, Los Productos de Lugo. A última incorporación foi a Asociación de Empresarias. Arrancou esta semana a cuarta tempada de Kilómetro Cero, o programa europeo de visitas da Deputación co que 27.000 persoas redescubriron a provincia de Lugo. A nova etapa trae novidades que hoxe lles comentamos. Este mércores día 21, Lugo sumouse á celebración do Día Mundial do Alzheimer. A Asociación Lucense de Familiares e Enfermos de Alzheimer AFALU contou este ano co apoio da Asociación Cultural e Humanitaria Amigos de David Souto. E queda hasta o domingo para ver as últimas proxeccións da xa 33ª edición da Semana Internacional de Cine de Autor, que se está a desenvolver esta semana na capital lucense. Falamos cos seus ideadores, o grupo cinematográfico Fonmiñá. 500 congresistas de todas partes do mundo achegáronse á capital lucense para participar nesta edición do Congreso Mundial do Xamón. En total, desenvolveronse 55 poñencias e 11 encontros comerciais cos grandes importadores mundiais, en os que se aproveitou para dar a coñecer a raza porco celta. A Fundación de Pazos, Feiras e Congresos e a Asociación de Criadores de Gando Porcino Celta, a Soporcel, organizaron un evento que foi cuberto por máis de 50 medios de comunicación. Entre eles, a Fundación TIC, que elaborará un DVD para difundir o encontro ao exterior. A sede central foi o Pazo de Feiras, Congreso e Exposicións da cidade. Polo recinto feiral pasaron os millores expertos do mundo do xamón a nivel internacional. O escenario perfecto onde os produtores e empresarios da provincia de toda Galicia deron a coñecer a calidade do produto. Esto fortalece mucho más toda la proyección y todos estos negocios. Y no cabe duda que el único objetivo que tiene el Grupo Coren con sus cooperativas es generar, crecer en Galicia y crecer y dar riqueza y bienestar. Tras o acto inaugural ao que asistiron numerosas autoridades de ámbito local, provincial e galego, deron comienzo os primeiros encontros comerciais con países importadores como Xapón, Alemanha, México e Brasil. A novidade estrela desta sexta edición en a que se deu un especial protagonismo á raza do porco celta. Despois deste Congreso do Xamón vai a ter o seu lugar e vai a ter tamén o seu momento de cara á exportación e, sobre todo, de darse a coñecer unha raza con un potencial moi bon para crear ese valor engadido nun xamón, nun produto que nos fai moito falta en Galicia. Cada ano exportanse en España unhas 24.000 toneladas de xamón, do que o 80% vai a países europeos. Sen embargo, nos últimos anos o produto gañou consumidores noutros continentes. Yo hace 10 años, cuando empecé a vivir allí, buscaba jamón, por ejemplo, hablo a nivel de supermercados, en tiendas especializadas, y el jamón español no era imposible verlo. O sea, existía el jamón italiano, el prosciutto, pero no existía el jamón español. Y ahora ya prácticamente en cualquier superficie comercial se puede encontrar jamón español. Achegados de todas partes do mundo, os participantes tamén tiveron tempo para coñecer a cidade e a provincia. De feito, as rutas especiais do programa Kilómetro Cero da Diputación foron un éxito. Ayer llegué tarde, pero me di un paseo por la ciudad de Lugo y está preciosa, la verdad. O sea que es un verdadero placer estar aquí. A xente, a verdade, quedou fascinada das rúas de Lugo, da nosa muralla, pero sobre todo das nosas xentes, da nosa hostelería, da nosa gastronomía. Bolseiros da Escola de Imaxe Son e técnicos da Fundación TIC cubriron o evento íntegramente para elaborar un DVD que difundirá a organización ao exterior. Portugal será a sede o ano que vén do Congreso Mundial do Presunto, a primeira vez que o certame se celebrará fora do país.
E precisamente coincidindo coa celebración do 6º Congreso Mundial do Xamón, a Deputación decidiu abrir oficialmente a Praza de San Marcos aos cidadáns. A mellora da praza, que incluiu a súa peonalización, é unha das actuacións acometidas pola institución provincial e o Concello dentro do Plan Urban. Conta cun investimento de 1,2 millóns de euros e por primeira vez na historia da institución se pode camiñar polos xardíns do Pazo de San Marcos. Centos de veciños e visitantes achegáronse a San Marcos para participar da apertura oficial da nova praza. Entre os asistentes, uns convidados de excepción, os participantes no Congreso Mundial do Xamón, que esta semana acolleu Lugo. Gustaríame explicarlles aos asistentes que hoxe están aquí polo Congreso do Xamón nunha praza na que rehabilitala non era unha necesidade, senón unha obrigación. Se hai 4 anos nos din que aquela rúa de paso, escura, onde un camiñaba rápido porque había correntes de aire, ainda siga vendo, sobre eso non podemos ainda facer moitos milagros. Que hoxe iba a ser un espazo aberto como que estamos a ver, realmente non nos lo creeríamos. Un espacio luminoso, tan concurrido como era alá polos finales da década dos 50. O novo espazo público rehabilitado con fondos europeos do Plan Urban ocupa preto de 3.000 metros cadrados postos ao servizo dos cidadáns. Si non fora pola colaboración dos veciños e pola colaboración dos comerciantes que hai aquí nesta praza e nesta rúa, non sería posible. Paciencia, consello, saber esperar foi o que fixo que se poidera facer. Ao longo da tarde, a praza foi escenario da elaboración en vivo de pratos feitos por cociñeiros galegos que utilizaron carne de porco celta e outros produtos de Lugo. Pois cociñei un espeto de peixe sapo con salsa de mexillós e un crocante de xamón, que leva produtos solo da terra galegos e da Ribeira Sacra. Os asistentes á apertura da praza tiveron ocasión, ademais de desfrutar coas exhibicións de cortadores profesionais de xamón con denominación de orixe, procedentes de toda España, Portugal e Francia, e mesmo degustar o produto. Moi rico, moi rico. E así como bajito en sal, que es como a mí me gusta el jamón bajo el sal. En su punto está. Que todo el proceso se realiza dentro de la provincia de Teruel, desde que nace el lechón hasta que se sacrifica y se cura. Y eso es lo que es una denominación de origen protegida. No mesmo lugar, artesáns do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo fixeron demostracións do seu labor a carón das reproducións a tamaño natural de 2 pallozas. O novo espazo cada vez vai gañando máis protagonismo dentro do casco histórico. Dende a súa peonalización, centos de persoas transitan a diario pola nova praza. Que sí, se ve bastante mejor, porque antes tenía ahí una fuente que estaba un poco sucia y no funcionaba. Y ahora lo han dejado bastante bien. Es la primera vez que paso desde que lo cambiaron, la verdad. Eso sí, ganó moito, porque estaba abandonado. Debería parada. Os días de bo tempo, os hostaleiros da zona teñen o dobre de traballo. As terrazas instaladas acorde co entorno están a ter unha gran afluencia de xente. Pois sí que se nota realmente, cando fai unha tarde boa e así unha boa temperatura, pois sí que se aprecia bastante en canto a caixa, en canto a todo. Nos aumentó muchísimo, vamos, la gente. En el momento que hace bueno, las terrazas se llenan. La gente de luego tiene ganas de sol. Y además la plaza quedó bastante bonita, bien. Hay mucha gente, vienen muchos los niños también a jugar, bien, está empezando muy bien. O sea, esto fue un cambio espectacular y además que le beneficia para Lugo. Outro dos aspectos que a xente destaca é a rede pública wifi gratuita con cobertura en toda a súa área perimetral e unha capacidade de conexión de ata 700 usuarios ao mesmo tempo. É a única praza da cidade que dispón deste servizo. Ha quedado todo esto muy bonito. Y lo de la wifi está bien para poder venir a conectarse o tal, leer el correo. Presidida pola fachada do Pazo de San Marcos, a cidade dispón xa dun novo lugar de descanso e de entretemento que parece que se está adaptando moi ben ao novo cambio.